O Salón de Plenos do Concello foi o lugar escollido para rubricar este acordo que se levaba fraguando dende hai varios meses. O Grupo Socialista foi o único dos partidos da oposición que decidiu recoller a luva do Executivo local e presentar propostas para que foran incluídas no documento orzamentario. Fixeron un total de 14 achegas, nas que se recollen actuacións para eles indispensables para o desenvolvemento presente e futuro do municipio. Desde o Partido Socialista consideramos que Ribeira non pode perder estas infraestructuras que acabamos de asinar, entre elas principalmente o polígono industrial, o centro de deportes náuticos, a biblioteca, a mellora na mobilidade e accesibilidade en determinadas vías, como pode ser a Rúa Castelao en Aguiño, ou a Rúa Fernández Bermúdez, e tampouco podemos deixar pasar por alto a Fundación Ayaso ou outros temas importantes que aquí levamos en este compromiso. O alcalde Manuel Ruiz insistiu na importancia de sacar adiante uns orzamentos e non ter que traballar con eles prorrogados, nun ano ademais nos que se dá unha oportunidade histórica. En este momento, os concellos temos unha oportunidade histórica para poder ver compensados os sacrificios que todos os concellos teñen feito nos seus presupuestos nos últimos anos. É unha oportunidade que pode facer crecer aos concellos moi por riba do que o viñan facendo e, por tanto, poden facer crecer a Ribeira moi por riba do que o viña facendo con respecto ao que é a configuración demográfica da nosa comarca. Ruiz tivo palabras tamén de agradecemento para o Partido Socialista, pero tamén de crítica para o resto dos grupos de oposición con representación na corporación, que, segundo el, nin siquiera tiveron a ben facer as súas achegas. Espero que o resto dos grupos, cando vexan que van reflejadas cantidad de cuestións que teñen solicitado e aprobado en pleno, pois, cando menos, teñan unha postura non obstrucionista destes presupostos. O documento orzamentario ascende a algo máis dos 36 millóns de euros, o que supón case un 50% máis con respecto ao último aprobado. A intención do Executivo pasa por poder levalo xa a pleno este mesmo mes de setembro, para a súa aprobación inicial.